Que tal como están? O vindeiro domingo, día 26 de maio, temos os cidadáns unha nova convocatoria ante as urnas. Neste caso, tocan as eleccións municipais, toca volver a elixir as corporacións locais dos distintos concellos. Neste caso, ímonos centrar en Santiago. Foron 4 anos de mandato de Compostela Aberta. E vólvese presentar Martiño Noriega nestes comicios para volver a optar a esa alcaldía. Tamén se presenta Agustín Hernández por parte do PP. Agustín Hernández, que xa ten experiencia como alcalde desta cidade. Outro exalcalde, neste caso Xosé Sánchez Bugallo, concorre por parte do PSOE como candidato, e por parte do BNG preséntase ata o de agora concelleira Goretti San Martín. Hai que recordar que tamén concorren outras forzas, como son Ciudadanos, Vox ou Compromiso por Galicia. Con este panorama imos a estas eleccións do domingo e queremos analizar un pouco esta situación cos nosos colaboradores. Todos eles, os que están aquí hoxe no noso plató, son colaboradores habituais desta casa, do Grupo Correo Gallego, así que é un placer telos connosco de novo. Imos a saudalos. A miña esquerda teño a José Castro, xornalista, e a Carla Reyes, xornalista. Tamén benvidos os dous, moi boas. Gracias. E acompáñanme a miña dereita, non quere dicir nada, as posicións, o xornalista Luís Pérez, e tamén Xaime Barreiro, profesor de Económicas da Universidade de Santiago. Benvidos os dous, moi boas. Encantado de estar outra vez aquí. Bueno, a Luís, que xa nos acompañou onte tamén nese debate que tivemos cos candidatos. Oxe, ven opinar máis que a moderar. Sí, sí, no, oxe, para moderar estás ti, e oxe, encantado de opinar. Bueno, pois se lles parece, os 4 imos comezar, e podemos comezar por facer unha especie de radiografía de cal é o estado no que está agora mesmo Santiago, despois deste último mandato que comezaba no 2015, despois destes 4 anos de legislatura de Compostela Aberta con Martiño Noriega á cabeza. Pois imos ver que pensa cada un de como temos a cidade nestes momentos. Alguén quere romper o xeo? Luís, por ser... Luís, ti. Calquera. Bueno, como estuve onte, escoitemos tamén, ademais, os tres candidatos que viñeron e que, ademais, todos xa teñen representación na corporación. Bueno, e, a ver, a cidade está ben. Quero dicir, a cidade, o que é Santiago, vive, eu creo, unha etapa de esplendor, por moitas razóns, pero, sobre todo, polo camiño. Eu creo que polo camiño, polo Xacobeo, porque é a capital de Galicia. Pero, neste caso, como nos centramos nas eleccións locais, eu creo que, xa eu digo sempre e escribo, que o concello pois é o protagonista menor de todos os que neste momento pois fan que Santiago este no seu conxunto, pois desde o meu punto de vista, pois nunha boa situación. As outras administracións eu creo que están máis ou menos cumplindo, desde a Xunta, que fai investimentos en Santiago importantes, o Goberno Central tamén os fixo, o estáos facendo, entonces, bueno, pois a universidade pois está nunha época agora con este novo rector, pois tamén bastante floreciente, digamos, a igrexa xa non digamos, porque digamos todas son as 4 ou 5 patas que de Santiago, pois a igrexa tamén, pois a catedral está quedando impresionante, vimos o pórtico, eso é un foco de atracción mundial, entonces, pero bueno, o que debía liderar o que é a cidade, que é o concello, é o que está en último lugar, desde o meu punto de vista. E eu creo que é unha sensación generalizada. Falas coa xente da cidade, eu creo que en isto creo que coincide pois a maioría dos compostelanos. Quen sigue esta liña aberta por Luís? Comparto algo do que dixo Luís, porque non son tan optimista como el respecto da valoración global. Eu teño sorte de vivir pegado ao Obradoiro. E é verdade que eu salgo a pasear con meu neto polo Obradoiro, eu xa teño o honor de ser abuelo, e o Obradoiro está cheo de xente desde as 9 da mañan hasta que se pon o sol. E un pode ter a sensación, isto é estupendo. Pero logo resulta que, ainda hoxe, leo unhas declaracións do que ainda é alcalde en funcións da cidade e di: aquí sementamos moito, pero recoller non recollimos tanto. Bueno, iso na miña aldea, que tamén teño o honor de ser aldeano, chamaban xa un
non sei se a palabra un pouco incompetente, un labrador non pode deixar que se lle boten a perder as... A colleita. As colleitas por... É difícil de aceptar co fin dun mandato alguén diga quixen facer moito, pero en realidade poden facer moito menos do que quería. Amigo, pois, este é un problema político. Probablemente o problema de que para ser alcalde dunha cidade non basta ter un discurso ideolóxico, un discurso programático, hai que ter capacidade de xestión. E esa capacidade de xestión brillou pola súa ausencia. Por eso sucede o que di Luís, que cando tiñas que estar, onde tiñas que estar, non estiveche. E entón dís, hombre, entón estivemos perdendo tempo. Esa é a miña sensación. E espero que esta pérdida de tempo, que xa vai sendo larga, se poda recuperar o máis rapidamente posible, porque este a maldición que nos pesa na vida e na política é que os retrocesos son moito máis difíciles de enmendar incluso que lograr conquistas. E a Santiago ten unha tarefa por diante para recuperar os últimos anos, unha tarefa moi importante, que vai a implicar a aparición de retos de inmediato, que son moi importantes para as cidades. Aquí empecé falando do Obradoiro cheo de xente, é que o Ano Santo é pasado mañán. E non hai nada preparado para celebrar ese pasado mañán. E sería unha estupidez, non quero decir que haxa alguén que caiga nesta estupidez, sería unha estupidez pensar que iso é celebrar religión religiosa e que, polo tanto, depende dos cregos e non das outras instituciones. Sería unha grandísima estupidez e un daño gravísimo para a cidade. E igual que sucede iso co Ano Santo, pois sucede con outras cousas que están... O propio alcalde se dá unha lista das cousas que ele pretendeu facer e non foi capaz. E son das máis importantes que hai que facer para o funcionamento dunha cidade. E dices, chico, pero entón, que é o que fixeche? Pero, bueno, non quero ser máis pesimista do necesario. Bueno, pasado mañán é 2021, concretamente, o ese Xacobeo. Logo falaremos tamén, que é unha das preguntas tamén que lles quería facer, ese reto que ten por diante o Concello de Santiago, que é ese Xacobeo 2021. Continuamos por aquí. Pois, a ver, eu comparto ambos os dous compañeros de mesa. Eu creo que, para variar sobre a mesma música, digamos, eu teño un sentimento de perda de tempo, de perder 4 anos. Fai tempo, cando sabíamos, cando foi o último Xacobeo, sabíamos que viña o 21, o novo Xacobeo, e todos sabemos, o que non sabe e que non quere verlo, e todos sabemos a repercusión económica que iso representa, non somente económica, cultural, xeográfica, poñer a mirada internacional sobre Santiago e sobre Galicia. Probablemente haxa estudios de impacto económico de outros, supoño que ti coñecerás, Xaime, e seguramente esta oportunidade era iso, era para Martiño Noriega e para este goberno, era unha oportunidade impresionante, era unha oportunidade de aproveitar toda esa peregrinación constante que temos visto durante todo o ano, porque non parou en inverno, e creo que o máis curioso é, dame a sensación que hai outros concellos do camiño que están a aproveitar moito máis que a propia capital. E iso é imperdonable. Iso é imperdonable. É dicir, eu teño a sensación de que non existe verdadeira consciencia do que está entre mans. É dicir, non existe unha verdadeira consciencia do que supón para unha cidade pequena, como é Santiago, de non chega aos 100.000 habitantes, a dimensión que pode supoñer unha peregrinación internacional destas características neste momento. Non tomar esa consciencia e non facer unha planificación
para poder aproveitar, non preparar a cidade, non preparar, abrir as portas ás oportunidades económicas que se presentan, ás oportunidades culturais que se presentan, etc., etc., a configurar un consenso, ademais, un consenso político, un consenso institucional, para poder sacar o máximo partido, tanto para Compostela como para Galicia en xeral, a min pareceme unha perda de oportunidade tremenda, absolutamente tremenda. Isto non ten nada que ver cun posicionamento político. É dicir, é un tema do que decía Xaime e Luis, de xestión dunha cidade que ten unhas potencialidades que son basicamente esa, basicamente que o que ten é o Obradoiro, ten a Catedral de Santiago, que é un polo de atracción enorme. Non saber xestionar iso, non ter boas relacións co empresariado, ca Iglesia, cos outras autoridades, pareceme que é tirar verdadeiramente unha legislatura pola borda. Bueno, coincido con todo o que se dixo. Eu resumiría en tres puntos. O primeiro é, preguntabas, como está a cidade, non? Eu diría que... Bueno, un concello en xeral, non? Luís dixo que ben, pero sin entrar en detalles, non? Entón, se entramos en detalles, a cidade pues, está daquela maneira en moitos aspectos. Pero bueno, o máis gordo e grave desta cidade é que é unha cidade sin proxecto municipal. Non sabemos cal é o modelo de cidade en nada. Porque o segundo punto é que esta corporación estivo, tamén se apuntou, completamente desconectada de todas as forzas vivas da ciudad. Raxoi parecía unha illa, son os individuos que están aí, que se encargan do día a día, pero non teñen relación prácticamente, ou boa relación prácticamente con nadie, nin ca Iglesia, nin ca Universidade, nin cas forzas vivas, nin cos empresarios, nin cos comerciantes, en fin, unha illa que vive en Raxoi, pero desconectados completamente da realidade da propia ciudad. E o terceiro punto, que prácticamente ven sendo unha conclusión de todo o anterior, este alcalde e esta corporación foron incapaces de representar os santiagueses naquelas cuestións importantes que realmente son a clave para a supervivencia da cidade de Santiago. Eu entendo perfectamente que o alcalde sea agnóstico, ateo, non me meto en eso. Ahora, o que non entendo é que a corporación, que non tiña por que ser él, podía ser o teniente alcalde, podía ser o xefe da oposición, dun dos partidos da oposición, que ostentara a súa representación nas festas do apóstolo, nos grandes eventos e acontecimentos relacionados coa Iglesia, que é unha fonte, digamos, que indisolublemente unida a Compostela, e que Compostela non se concibe sin a Iglesia, sin a Universidade e sin outras fontes que contribuíron a crear esta cidade. Despois, se acaso entramos en detalles polo miúdo das cousas que eu vexo que non funcionan ben aquí. Bueno, xa mencionaron algúns de vostedes o tema do Xacobeo 2021, que está aí, como dicía, a volta da esquina. Non sei se queren profundizar algo máis nese, porque é un pouco o gran reto que afronta a cidade, non? Económico, tamén se ten falado moito de que política turística hai que seguir nesta cidade, algúnas partes falan de masificación, outras partes falan de que hai que coidar ese turismo realmente. Entón, que podemos dicir de ese gran reto que temos para o Xacobeo? É que ademais, bueno, ademais, a ver, non é un reto para un ano, o Xacobeo, pois... Bueno, veñen dous seguidos, ademais. Ademais, veñen dous moi cerca, pero claro, cada vez o sabemos mellor que as repercusións dos anos santos, pois, teñen unha continuidade e, ademais, vai crecendo, solo un número de peregrinos, pois, despois do ano santo, sempre é superior ao anterior ano do pasado, e está sendo superior sempre. Entón, bueno, ten que haber unha planificación non só para ese ano, que é o foco, pero senón para todos os anos seguintes, e máis nesta ocasión que o próximo está, creo que, só a 6 máis, no 27 ou 5. Entón, bueno, eu creo que isto é o que tamén comentabais antes, é que ten que haber unha planificación e unha coordinación, e ademais é que Santiago distinguiuse, xa non sabe moi ben, e todos os demais tamén, distinguiuse precisamente ata de agora
pola cohabitación, se chama o consenso de cohabitación de administracións. Era exactamente igual quen estuvese na Xunta, quen estuvese no Concello, quen estuvese no Goberno Central, para poñerse todos de acordo. Para poñerse todos de acordo no plan que había que levar a cabo para o Xacobeu, que era concretamente xo, que para todo, que influyen todas as, digamos, ordes da vida de Santiago durante non só ese ano, sino nos anos seguintes. Entón, eso rachouse, con este goberno rachouse. Este, xa o comentades tamén, que non ten, digamos, empatía, que casi non ten relacións, ve como enemigos a la Xunta ou a quen está na Xunta, o goberno central depende quen sea, pero tampouco incluso ahora que parecía que podían ser máis amigos, pois vemos que cuestións tan elementais como que se nos veu anunciando, que non ten que ver con isto, veu da depuradora, que non hai nada aínda despois de 4 anos, comentaba onte no debate cousas tan sinxelas como a rotonda de Conxo, que son 4 perras os que hai que gastar aí, e mira que está xa prometida, e que ni no conseguiron. Bueno, a verdade é que foi unha parálisis total, e é unha pena, porque estas cousas, creo que decía antes, estas cousas despois paganse, estas cousas non é neste momento que teñen a repercusión, sino de cara ao futuro. Aquí dous temas que se nos quedan collidos. Un candidato electoral pode e debe ser partidista, porque precisamente no momento en que se vai a votar o que se está optando pola pluralidade que se lle opón os cidadáns para que escollan, pode ser, pero unha vez que sales elexido alcalde, nin debes, nin podes ser partidista. Eres o responsable institucional pleno dunha cidade que debes ter capacidade de integración. Eu creo que esta vez quedoulle grande o reto, moi grande o reto. E ese quedarlle grande quedalle na súa mezquindade evaluando os feitos políticos e oportunidades que se lle poñen dante a cidade. Un Xacobeo, por exemplo. Fixadevos unha cousa. Se repasades os que houve en Compostela desde a década dos 60, que desde cando teño memoria, que na miña facultade tamén estivo instalada nos dichosos pabellóns do Burgo, acordadevos? Despois de cada ano santo quedaba unha cidade distinta. Porque o ano santo fora aproveitado... Despois dunha expo, non? Claro, fora aproveitado, claro. Todas as cidades cambian. O imaginarvos o que naceu Barcelona, non? Pero en Santiago tamén sucedía en menor. A cidade salía porque, mira, para o próximo ano santo, vamos a deixarlos atrás para non charar, hai que tomar algúnas decisións respecto da capacidade de manter limpa a cidade. Cuestión absolutamente simple. Hai que manter algunha decisión firme respecto da capacidade do servicio de transporte interno da cidade e o transporte externo de periferias ou conexión aeroportuaria e estas cousas, pois tamén. Hai que tomar algunha decisión respecto das fochancas. Supoño que ese ano si tomaremos en serio que non debe ser espectacular a capacidade fotográfica que se ofrece para esas cousas. Hai unha cantidad de cousas, de decisións que hai que tomar respecto de infraestructuras que logo son soporte do desenrolo dunha cidade de servicios. Xaime, nin siquiera solamente infraestructuras de soporte, e que ademais eu creo que, eu digo porque teño comentado isto con empresarios, eu creo que dende o goberno de Compostela directamente se ten freado o desenrolo de algunas iniciativas empresariais. É dicir, a lentitude, o mesmo a parálisis na xestión de licencias, de apertura de establecementos de todo tipo. Eu coñezo varios empresarios que desistiron finalmente, elevaron o negocio a outra parte porque non había licencias. Entón, eu creo que realmente... Eu son dos que pensa que existen cerca dunha da outra no mapa. Unha, a que ten como centro o Obradoiro, e outra esta, na que estamos aquí, que ten como epicentros polígonos industriales do norte da cidade. Esta Compostela, creo que non foron conscientes de que existía. Non, polo tanto, é un problema ideolóxico. Iso é o que máis... Cando que... o interés é o interés superior é o ideolóxico,
de uns valores que están directamente vencellados a unha ideoloxía e non os intereses da cidade, pasa isto. É dicir, ou dar por suposto que... de que todos os que están en desacordo contigo están en contra de ti. Que non, hombre, non, sencillamente non estamos de acordo, pero non. O problema, eu creo que, ao marxen da ideoloxía, que tamén, sobre todo neste caso, que é unha corporación moi ideoloxizada, que a mí non me parece nin ben nin mal, é a súa forma de ser, é a súa política, pero o problema é de proxecto de ciudad. Eu vivín na Coruña, traballei na Coruña moito tempo sendo alcalde Paco Vázquez. Paco Vázquez era un alcalde que tiña un proxecto de ciudad, e cada ano, polas Navidades, antes de Navidades, convocaba as forzas vivas da cidade, a todas as forzas vivas, que daquela eran moitas, porque agora a Coruña tristemente é unha cidade, pois eso, triste, vida menos, non? Pero daquela existía unhas forzas vivas no económico, financiero, comercial, era unha cidade puxante. E convocabas a todos e transmitíalles o plan que el tiña para o ano seguinte a realizar na cidade. Pois o primeiro ano foi o Paseo Marítimo, que o concluíu, outro ano foi o Coliseu, que estaba Fernando González Laxe de presidente da Xunta e fíxose, outro ano foi o Palacio de Congresos, en fin, unha serie de realizacións que se cumplían milimétricamente. E tiña a cidade encantada, e a Paco Vázquez votaba a todo o mundo. Eu non sei se en Vigo ocurre o mismo, o alcalde ten o mismo predicamente a aceptación que tiña Paco Vázquez na Coruña. Supoño que será por algo, porque a xente non lle dá o voto a calquera, sin máis ni máis. Entón, eu creo que é un problema de proxecto de cidade. E aproveitar as sinerxias de todas as forzas vivas, de acordo que as calidades e que as circunstancias que ten esa cidade para poñela en valor, para poñela a andar desde o punto de vista comercial, desde o punto de vista de transporte, indudablemente na limpeza, a cidade da Coruña hoxe mismo, a cidade de cristal, que lle chaman, que debía ser transparente, como vidrio, como cristal, como os espellos, donde te podía reflexar, resulta que é unha das cidades que ocupa o último lugar en sociedade de España, en Santiago pasa o mismo, ou algo parecido, porque eu vivo aquí na zona de San Lázaro e os contenedores hai días que dan moitísima pena. Non digamos xa dos aparcamientos. Santiago é a ciudad, isto xa non é culpa desta corporación, vende atrás. É a ciudad que está expulsando a automobilistas e a conductores. Non hai un puñetero sitio, perdonen a expresión, para aparcar nesta ciudad, porque te expulsan, pagando os impostos que pagas. Entón, incluso agora hai algún candidato que ofrece aparcamientos subterráneos. Bueno, están caendo no que decía Juan Ruiz de Iriarte, non? Primeiro fan os pobres e despois os hospitales. Primeiro cortan as calles, dinamitan os aparcamientos e despois fan aparcamientos subterráneos para que os pagues, non? Bueno, é unha solución moi triste e lamentable que se deu nesta ciudad. Bueno, non sei se queren ir apuntando algún tema en concreto tamén, pero corre se me falaba... Xaime, estamos, de onde estamos agora mesmo? Pois estamos no polígono de Costa Vella, concretamente estes estudos. Falaba desta Compostela, dos polígonos industriais. Estamos ao lado do Tambre, o polígono Basión, ya este entramado que temos de polígonos industriais. Ocórreseme tamén falar deses enlaces necesarios para estes polígonos, esas grandes infraestructuras que quedan aínda pendentes. Tamén falaba Luís antes da depuradora, temos falado moito da estación intermodal, que sí, está avanzando, pero tamén hai quen non está de acordo finalmente como se vai desenvolver ese proxecto, os condicionantes que ten esa estación. Entón, se queren meterse tamén nesa materia... Precisamente, todas esas cousas gordas, de verdad, son as que o propio alcalde di que quedaron sin facer. Pois entón... Claro, e ele non pode decir que isto tamén viña de atrás, pero é igual, foche o alcalde, pois mentre foche o alcalde, ti tiveche a responsabilidade de revisar. Pero creo que aí está, é dicir, estamos nun momento en que, supoño... que o propio Martiño Noriega e Compostela Berta estarán facendo, e tamén o Partido Socialista que apoiou, pois estarán facendo balance desta xestión. Cando se fai un balance, se fai o haber e o deber. Aquí que hai no haber? Que se fixo? Que se fixo? Eu creo que a obra máis importante que fixo, que recorde así de memoria, foi o ascensor ali en Concheiros.
E para eso xa era unha idea do goberno anterior, que recordo que Agustín Hernández xa acaba de inaugurarse. E que o primeiro día xa non funcionou. Bueno, despois a eso pasa casi sempre, cando compras o coche novo, mellor o primeiro día ten algún problema. Eu creo que foi a obra, digamos, estrella, pues, en canto desta corporación. Porque as demais, ni siquiera, algunhas nin se remataron, xa, que xa viñan de atrás, de temas de Vite ou de, ou de algunhas rúas do Ensanche, que si se remataron, pero xa estaban casi feitas. Bueno, Vista Alegre, houve moita polémica tamén. Vista Alegre, entonces, o peor de todas, bueno, esa no, sensación esas... de que nos quedamos parados e que, no, no, que veñen retos, No, pero é o que comentamos. A ver, é que incluso nas outras, nas grandes, que dependen máis de outras administracións, fundamentalmente, como é, por exemplo, a Intermodal, é que tuvemos a sensación de que o Concello iba sempre a vía aquí e leválo a rastro, con retraso, retrasado, en vez de ser, é que é o que dicimos, en vez de ser o que fose diante tirando, foi ao revés, foi retrasando as cousas. Ah, bueno, a depuradora igual, primeiro, despois de 4 anos non se sabe, non hai proxecto, non hai nada de nada, co peligro, que non sei se xa é máis que peligro, de que se perden uns fondos europeos importantes. Moi importante. Bueno, ahora, claro, nesta campaña anunciou, volveu a sacar o asunto da fusión con Teo. É que eu creo que pasou totalmente desapercibido porque xa non foi creído. No, foi... Creouse unha asociación de veciños en Teo para evitalo. Iso foi o que... Pois, claro, é que eso exactamente o mismo se contou na anterior... É que... proxectos, ideas sobre a mesa, moitas, pero cada unha, sen conexión ninguna, e sobre todo sen consenso. É dicir, cando se plantexou a remunicipalización, a ver se digo ben, dos servizos públicos, ¿no? Es decir, yo estimo que pode debatirse diso. Me parece, dentro do punto de vista económico, perfectamente posible facer unha reflexión, ¿no? Pero fagamos unha reflexión conxunta de todos os axentes da cidade. Decir, isto non é unha escola militar onde directamente... Cando eres un alcalde e apareces, nos aquí podemos facelo, ao final só somos cotillas, pero cando eres o alcalde e apareces a poñer sobre unha mesa ideas, as ideas teñen que vir acompañadas da correspondente carpeta, correspondente estudio, que fai viable a transformación de idea en proxecto e a súa realización. E que senón, demóstrame que é máis económico, que o servizo será mellor e que gastaremos menos carto. Demóstrame iso. É dicir, cando todas as cidades do noso entorno, do noso país, mantienen con argumentos, con datos, con cifras, con números, que a xestión debe ser unha xestión privatizada, aunque a titularidade sexa de carácter pública, é moito máis rentable que facer a propia. Por iso insistía en términos na postura ideolóxica, porque creo que realmente aquí non se está a xestionar nada. Se está a aplicar unos valores ideolóxicos sobre unha cidade. Eso non resulta. Da remunicipalización, a ver se o digo ben. É termo complicado. É un entretenimiento, porque iso a xente que lle importa é abrir o grifo da auga, é que haxa auga limpa, transparente e potable, que se poida beber. Ou que estén as basuras ben recollidas, ou que funcionen outros servicios como transporte e demais. De modo que entreterse neso, aparte, hai un libro, Xaime, que ti coñecerás, e seguramente vos tamén, de Caamaño, do exministro de Xustiza, bueno, con ele e outros máis, non? Un libro delicioso sobre a remunicipalización, os puntos fortes e os puntos de Caamaño, non é partidario, hombre, se hai ventaxas económicas. A min que máis me dá que o xestiono o Concello. Ahora, se a mí me din, oiga, vai no xestionar o Concello e usted vai a forrar no recibo da agua 10 euros cada 2 meses. Oi, chapó. Eu que non teño ninguna posición a priori respecto da... Digo, ollo,
incluso cuando se privatizan a prestación de servicios, a responsabilidad de política de su funcionamiento sigue siendo pública. Claro, ¿eh? Así, por supuesto, claro. Claro, o sea, eso, ¿no? Os fagos deben para que funcione bien. Claro, con unas tías que se parezcan. Claro. Sin bueno, cobrar por aparcamiento, ¿no? Bueno, foi o servizo que se acabou remunicipalizando aquí finalmente, un servizo da hora do... Pero a mí eu quería rematar a esta intervención con dúas cousas. Unha, que debe ser moi triste, falabas ti do balance, o debe o haber. Para unha corporación como esta ten que ser moi triste matar a ilusión de tanta xente que depositou o voto pensando que iba a cambiar a cidade, sobre todo a borrar certas huellas do pasado das corporacións anteriores. Mataron esa ilusión. E segundo, ten que ser moi triste tamén que non haxa nada, está dito aquí, no que poñer os ollos para decir, bueno, pois esta foi unha obra da corporación de Martiño Noriega, a depuradora, por exemplo. Bueno, se eu fora a Martiño Noriega, igual me centraba na depuradora e deixaba algo feito para a ciudad, para que os recordaran o día de mañá. ¿No? Hasta desde o punto de vista electoral. Claro, podía ter feito alguna cousa de electoralista. Sí, sí. Alguna cousa desas para enseñar. Pero, bueno, ter unha obra para enseñar, pero non hai nada. O polígono vai porque os empresarios, afortunadamente, funcionan a marxe dos ditados da corporación municipal, porque senón igual está... Cual é unha pena, o que di Carla, é serio. É dicir, a pérdida da capacidade de integración institucional que debería exercer o Concello como tal, para ter o polígonos industriales, a Cámara de Comercio, a universidade, telas como motor propulsor dun proxecto cidadano, perder eso ou non ter eso é suicida. Sean quenes sean os do outro lado, sean da túa afinidade política ou sean de outra calquer, que non ten nada que ver con eso cando estás investido da condición de alcalde. Eso é unha segunda cuestión. Hai unha causa original. Hai políticas que deberíamos empezar a señalar tamén. É dicir, aquí non se trata de rendir responsabilidade solamente a 4 anos. Eu creo que hai un goberno, hai unha oposición, hai plenos, non sei se son mensuales ou prácticamente. É dicir, as responsabilidades de goberno teñen que darse todos os días, ¿no? E son moitos os sectores que están absolutamente marxinados polo Concello. É dicir, o mundo empresarial, vamos, pero dende primeiro día, eu me lembro que estiven con empresarios, dixeron simplemente que a CEA de fin de ano quedou suspendida, o primeiro ano. E se tomaron posesión no mes de xuño, creo, en decembro a cena anual do polígono empresarial do Tambre suspendida porque a alcalde non se presentaba. Como podes gobernar a espalda da empresa? Iso vai máis alá da ideoloxía. Iso non é unha cuestión ideolóxica. Incompetencia. Eu dicía que había... A ver, hai unha causa original que obvio hai que remontarse. A ver, esta candidatura non veu para gobernar. Non contaban gobernar. Foi unha candidatura feita para obter un bon resultado. Isto é a tesis que manteño, foi ter un bon resultado. O alcalde, o que hoxe é alcalde, pois situarse políticamente nun bon nivel, digamos, pensando noutras institucións. E, de feito, vimos que durante gran parte deste mandato, pois a súa actividade se centrou máis en cuestións de partido, internas de En Marea. De En Marea, pois, foi... Están mareados outra vez? Xa, no, pero cando ele intentou cargarse a Villares, que foi un pouco promotor, estuveron aí liados en cuestións de partido, ou seja, ideolóxicas. Entón, eu creo que o Concello, a parte de maior ou menor... É o segundo plato, o Concello. Sí, eu teño esa idea. E que, ademais, se presentaron con esa idea. Eles non pensaban chegar á alcaldía e fixaron, ademais, unha candidatura que, bueno, polo menos tuveron que aprender desde cero. Xa non digo a capacidade que teñeron, pero tuveron que aprender desde cero que non era para gobernar. Entón, bueno, isto non justifica nada, estou simplemente contando o millón dando... Non, justifica tamén, Luís, porque... Non, non, quero dicir que non justifica que non houvese unha xestión. Non, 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 xa, que non justifica por parte dele, pero sí se explica, o millor, moito de por que non houve unha xestión. Claro, porque se... Porque traes a un señor que viña de Teo, que é un concello...
bueno, casúas limitacións e casúas... Pero creo que quería utilizar Santiago como plataforma es, para... Claro, pero situado en Santiago, para... resulta que se topou ca alcaldía e alcanzou enseguida o principio que chamamos o principio de Peter, a incompetencia xerencial. É dicir, sitúalo nunha situación para que non está preparado e alcanza o límite da súa incompetencia. Eu creo que moitas cousas son por pura incompetencia ou por falta de asesoría ou por sectarismo. Porque, vamos, a min entregan a Ciudad de Santiago, a mí ou a calquera, non son políticos, a calquera de nós. Entreganos a Ciudad de Santiago cunha universidade puxante, cunha iglesia que ten o Xacobeo e ten, digamos, como a ponte de Carlos a capital de Che, en Praga, que dicía un señor dalí, mentes teñamos isto, Praga está completamente... Entreganche eso. Entreganche uns comerciantes que, hombre, son dinámicos, emprendedores, salen todos os días a cita cas dificultades, co risco, emprenden e crean riqueza para a cidade. Entreganche, bueno, a estrutura da cidade bella, a cidade bella, que é unha xoia, patrimonio da humanidade, o que ti te... Un aeroporto, ademais, unha terminal nova. O que ti te plantexas inmediatamente, decir, bueno, pues, por onde empezo para facer algo? Para falar con todos eses. Primeiro, reunirlos a todos. A poñerte de acordo con todos. Claro. Que é o que fixeron? Antes falaba Pepe de Paco Vázquez. En Santiago, Xerardo Estévez, recordemos aquela época, donde había... Se consideraba llevo algún tipo de... Pois ten co Goberno Central, con Borrell, que hizo todas as infraestructuras, con Fraga, que construiu o hospital, o campo de fútbol, e todo foi... E o Concello era o que menos aportaba económicamente, porque non é a súa... Pero conseguíse todo eso, creo que menos tiña, pero se conseguiu todo eso. Agora, ao revés, todas as iniciativas que hai desde fora se frenan. Unha das cousas que mellor ten que conocer un alcalde, e o de Santiago máis que moitos outros, é conocer o dedillo os pasillos de todos os ministerios de Madrid. Aqueles que son mopus e cousas desas. Unha interpretación absolutamente parcial e equivocada de punto a rabo do papel que debe ser unha alcaldía e un alcalde. É dicir, ademais, da capital de Galicia, porque temos falado aquí do Camiño, efectivamente, que é o motor económico probablemente da cidade, pero é a capital. Francamente, ás veces, eu creo que moitos santiagueses esquecen absolutamente que é a capital da comunidade autónoma, porque en ningún caso non exerce en absoluto. Efectivamente, quero dicir, esa relación institucional que debería haber, un espazo onde deixamos as políticas partidistas fora, entramos na mesa de negociación solamente con un criterio, que é o criterio da cidade, de Santiago Compostela, da súa capitalidade internacional como cidade de peregrinación e a súa capitalidade política. É dicir, bueno, xa con... Se Martiño Noriega entendese eso e se aplicase ese criterio, as cousas serían distintas. Pero eu creo que confunde o que é un político de un xestor que é fundamentalmente un alcalde. Debe ser, ante todo, en primeiro lugar, un xestor dunha cidade, de unha colectividade, ademais, completa, non somente dunha parte. Eu creo que ten actuado de maneira absolutamente negativa, no sentido de que non acadou unha representatividade do conxunto da cidade, en absoluto. Feito, hai 4 anos, cando chegaron con a idea da nova política, de novas formas. A ver, cal é o balance que facemos? É dicir, o señor Duarte, imputado, problemas de amiguismo, de enchufismo... Buscando os temas sociais. Son pequenos, sobre todo. É dicir, o tratamento da súa política cultural, por exemplo. O acordo con uns cuantos amigos para facer unhas cuantas actividades. Dice, oiga, un poquinho de... Claro, me... Pois buscando, antes falabase tamén das políticas sociais. Pero é que a maior parte do orzamento quedaron sin gastar. Acabamos de sacar subvencións para pobres.
Te felicito, amigo. Esa es la política que se discutió en la Inglaterra del siglo XVIII para decir no se deben hacer así las cosas, hay que hacerlas con estructuras sociales que... Bueno, y a estas alturas volvemos a nuestro 21 y hemos logrado. ¿Y qué va a pasar ahora? Bueno, precisamente, no os quería cortar, pero como nos quedan unos minutillos de nada, eso era lo que iba a preguntar. ¿Qué va a pasar ahora, Antón? ¿Alguna previsión para lo que pueda pasar? Yo decía que deberíamos, o los políticos en todo caso, deberían hacer balance y deberían hacer autocrítica, ¿no? Los primeros, los que están en el gobierno, y los segundos, los que apoyaron ese gobierno. Creo que ahí dame a impresión que o que hay en motos por el foro, ¿no? Es decir, hemos falar de eso, o sea, en los últimos minutos que para que levante apoyos mano a puede diciendo, haber soy inocente, a ver si se la cortan, ¿eh? ¿Qué apoyos creen que puede, o sea, qué puede pasar el domingo? ¿Qué tipo de pactos puede haber? ¿Quién puede apoyar a quién? No sé, a ver, alguna previsión así para rematar. Luis, no sé si se atreve. Sí, sí, no, atrevo. Y además, no creo que falle. No creo, no, los resultados, no. A ver, los pactos después. ¿Qué podría pasar entonces? O que parece claro es que no va a haber una mayoría absoluta. Eso creo que podemos estar a lo mejor todos de acuerdo, no sé. O que digan las enquisas, tampoco tenemos otros datos. No va a haber 13, necesitanse 13 concelleiros para tener mayoría absoluta, que hubo en algunas ocasiones, ¿no? En Santiago hubo. Después, si no hay mayoría absoluta, yo veo dos posibles. Bueno, o Agustín Hernández se acerca mucho y ayuda Ciudadanos, si consigue algún, y o ven si no va a haber un pacto entre PSOE y Compostela Aberta y BNG. Supongo que PSOE, si pudiese solo con BNG, pienso yo, que estaría más cómodo, pero porque además se gobernaron y Bugallo gobernó con ellos. Están gobernando juntos en la Diputación. Claro, están, entonces, esa sería, o sea, que veo, por un lado, Agustín Hernández, si consigue sumar con Ciudadanos, si es que Ciudadanos consigue algo, o consigue ser la mayoría absoluta, cosa muy difícil, o si no, pues un gobierno, yo apostaría que con Bugallo a frente, porque también las enquisas din que vaya a dar más, y con apoyo, no sé si entrando en el gobierno o no. Eso querría decir, querido Luis, que ese espíritu de autocrítica que creo que los partidos deberían hacer cuando se acercan al momento de las urnas, cuando, sobre todo cuando tenemos la experiencia de pactos anteriores, es decir, lo que ti estás a plantear es a vuelta de la tortilla. Es decir, donde era o aliado, ahora va a encabezar, terá otro como aliado, ¿no? Es decir, ¿acaso eso no es más lo mismo? ¿Acaso no es más lo mismo? Es decir, aquí tenemos una posición. Realmente creo que habría que tomar nota del resultado que estos pactos dieron. Imagino que hay muchos socialistas que deben estar pensando en que los pactos que se hicieron en todas las ciudades galegas para gobernar con Podemos o con confluencias locales, es un resultado o balance negativo. Mesmo errático, muchísimas veces. Hay muchos socialistas que consideran que fue un error absoluto, ¿no? Que probablemente culpa do deterioro do PSDG debido precisamente a esa política de paz. Bueno, no solo, pero que un elemento más. ¿Hasta qué punto o Partido Socialista de Galicia ten feito esa reflexión? ¿Hasta qué punto está dispuesto a volver a pisar una misma pedra, ¿no? Eso supongo que era la predicción por aquí. Supongo que era el 27, pero ahora tenemos una cosa, es decir, también hay que tener en cuenta cales son as circunstancias en que en determinado momento se chega a resultados electorales e acordos sobre esos resultados electorales. Os 4 anos anteriores foron nefastos, os 4 anteriores, estes 4 anteriores, non o foron menos. E a salida daqueles anos dou lugar a unha situación política en Compostela especialmente, digamos que amorfa, con moitas formas distintas. Si queremos, se facemos memoria, fagamos memoria, porque os 7 ou 8 concelleiros que foron imputados, xulgados, foron absoltos, que eu saiba. Sí, pero o momento político en que se produciron aquelas cousas e as eleccións municipales facía absolutamente imposible calquera outra opción de acordos para constituir un goberno municipal. Outra cousa que o sigan sendo eternamente, eu creo que en España, en Galicia, temos unha situación que non se dá,
en outros moitos países europeos tan democráticos e prósperos como nos ou máis, que o dar por suposto que os acordos entre esquerda e dereita son sempre imposibles, por definición. Poden ser pouco apetecibles, pero dar por suposto de que aquí só hai posibilidad de acordos entre as dereitas ou entre as esquerdas, pero entre dereitas e esquerdas non, aínde que sea a favor de pactos de gobernabilidade, eso reduce moitísimo. Reduce moitísimo. No, eu digo, por exemplo, si Bugalle o que sale, o que saca máis... Eu vexo ideolóxicamente e económicamente vexo máis próximo a Bugalle e a Hernández que a Bugallo e a Martiño, no, por exemplo. Pero digo, pero, unha cousa que podría ser que sucedera en España alguna vez, e que o escribín na miña columna con respecto aos gobernos españoles hai tempo. Entre as forzas políticas que non están en ser un mero proxecto de realización onanístico, pode decir, o que ganou ten máis votos aquel que goberne. Discutiuse isto aquí nas eleccións, que goberna a lista máis votada, pero que desgraciadamente a lista máis votada no seu momento era inasumible. Sí. Pero ese principio que decir, no cerremos puertas a priori a ningún tipo de acuerdo, siempre que los textos en que se sustancia el acuerdo sean explícitos, se diga para qué se hace el acuerdo, cuáles son las obras, que todo eso que se paga en serio, que sucede en Alemania, que sucede en Suecia, que sucede en Dinamarca, que sucede en otros países europeos. Yo coincido con entonces, que no nos tenía collidos de pés y mansa a... Claro, o que dixo... Eso sería o ideal. Gusto, claro. Ahora, eso sería o ideal. Que non creo, pode creo ser. Que non estamos ainda nesa fase. Temos que... Me temo que non estamos nesa fase. Lo acato e humildemente. Temos que ir pensando, así que sí. Voulles preguntar quen está de acordo coa proposta que dice a Luís. Eu coincido con Luís que o pescado prácticamente está todo vendido. Claro. ¿No? E seguramente iremos a un goberno de coalición cabezado por Bugallo, de acordo cas previsións. En canto pasado... apelando àquela frase bíblica, o primeiro que este sin pecado que tire a primeira pedra, non? Tira, houve pecados por parte de todos. Que o faca con casco non lle vaya a rebotar. Efectivamente, por parte de todos. Entonces, bueno, que corran un tupido velo e que se dediquen a xestionar e a gobernar para os compostelanos, pensando que é a capital de Galicia, que non só imos a estar aquí os que vivimos en Santiago, senón que isto vai ser un foco de atracción para moitísima xente. Non? Encanta a ciudadanía, líbreme Dios de canalizar ningún tipo de voto, pero eu recordo unha viñeta del Roto que era magistral, é un periodismo sintético, cunha imaxe e unha lenda, construye un editorial, non? E decía, vote con olfato, nunca falla. Bueno, pois con esa frase imos rematar, se les parece, porque senón xa nos extendemos moito e queremos que nos presten atención os espectadores ata o final. Entón, deixamos aquí, con esa frase, aquí quedan estas previsións, estas reflexións, e o domingo xa veremos, domingo e máis o luns, que aínda despois vai haber moitos días para que os partidos conversen e fagan o que poidan, o que teñan que facer neste caso. Agradecerlle esos catro, Luís, Xaime, José Castro e Carla Reyes, a súa presenza aquí. Moitísimas grazas por esta análise. Gracias. E a vostedes tamén, graciñas, por prestarnos atención.